Ya non sabemos nada do abogado, porque desde que nos pasou, non sabes, a nadie ainda non podemos entrar a audiencia. Ahora estamos chamando ao móvil e ten apagado. Entón nos imaginamos que efectivamente está dentro. Entendes? O sea que debe de haber algún máis declarando. Se non teño xente que tuvera o móvil apagado. Estaba declarando o Larieta, pero me imagino que pasaría algún máis xa. Pero non sabemos nada, filla. De Galicia estamos a familia do Che e eu. Están a ampliar tantísimo a definición de terrorismo que calquera de nós podemos ser mañá detidos e ser acusados de terroristas. É dicer, en fin, ademais Carlos, é unha persoa que ten o seu traballo, ten o paz falulla, mesmo a nivel político leva bastante tempo sen estar implicado en nada, dicer, é do seu traballo para casa e da casa ao traballo. A Carlos, agora, queremos verlo fora! A Carlos, agora, queremos verlo fora! Claro, aquí se está acusando de ser unha familia terrorista, cando realmente a verdade non é que se unha familia terrorista, que ti se tes a xente na cadea, obviamente, pois terás o teu apoio en Gabelos, o teu apoio de ir a visitalos, o teu apoio, pequeno apoio económico, un apoio normal de familiar dunha persoa que está encarcerada, non? Unha cárcere, nunha situación como están estes presos. Simplemente con que se escriba el mismo Carlos que se escribe cos irmãos, ou iso, ou que vai ver os irmãos, que é cousa normal de ver un irmão, un familiar seu. Aquí xa non se xuzga a xente polo que fai, sino polo que é, polo que pensa, polos afectos que ten. Ese é o problema. Dicer, aquí a cuestión é que como ti teñas digamos, un amigo que está, un familiar que está na cadea, ou porque penses dunha determinada maneira, xa és terrorista para esta xente. Cada un ten as súas ideas, o que ten que facer este goberno ou calquera outra política, por eu, ter un pouco de respeto ás ideologías. Non dicen que estamos nunha democracia, pois eu non vexo democracia por ningún lado, me entendes? E sigue habendo unha cortina de fume na que ninguén quere saber absolutamente nada diso, na que a xente que se detén e que se lle acusa de terroristas nun sentido, como di Rubén, absolutamente amplio e valeiro de contido, ten que sufrir pois a incomunicación de 5 días. Aí podemos supoñer o que sexa, pode haber torturas, poden habelas, pero o caso é que hai unha potencial capacidade por parte do Estado de infligir violencia sobre esas persoas, non? O cal creo que non se debería permitir. Carlos Iglesias! Carlos Iglesias! Carlos Iglesias! Isto está absolutamente metido nunha estrategia por parte do Estado de tensión, de tensionar a xente que participa ou que ten unha idea diferente da sociedade, que está polo cambio social, por palabras que veñen sendo toda a vida absolutamente habituais e que a día de hoxe xa parecen constitutivas de delito, non? Cambio social, transformación da sociedade, pois luita polos dereitos humanos, polos dereitos das persoas, e a día de hoxe calquera tipo de declaración de antifascismo ou de un sentimento rebelde cara ao modelo social que temos agora mesmo é absolutamente criminalizado. Todas as que estamos implicadas nos diversos proxectos e movimentos sociais desta cidade. Coñecemos a Carlos desde hai moitos anos e sabemos que é unha persoa comprometida e solidaria. E sabemos tamén que todas as súas actividades son públicas. Non por formar parte de ningún grupo armado ou terrorista, como eles din, senón por ser quen é, pola súa ideoloxía, polo que sinte e polo que pensa. Non nos encontramos ante unha actividade de apoio a comandos. Non hai armas, nen explosivos, nen extorsións. Estamos a falar dun apoio afectivo e de intendencia básica, alimentos, roupa aos seus familiares presos. Acaso isto agora é tamén terrorismo? Encontrámonos ante unha interpretación abusiva e delirante da legislación antiterrorista. Que parece ser que perto da súa casa hai 15 anos mataron a un policía ou mataron a un guardia civil, houbo un atraco a unha entidade bancaria e deixan caer que, bueno, iso non está aprobado, pero foi perto da súa casa, non? É dicir, agora parece ser, o van a acusar de todos os delitos que non están resolvidos en 500 metros a redonda do seu domicilio, non? Os titulares xa son increíbles, non? Falando da nai, de Pepita, dicindo que é a ideóloga da banda, ou unha das ideólogas da banda, e entón, que traballo fai a Guardia Civil que non detén a ideóloga? En que cabeza cabe? En que cabeza cabe que haxa tremenda impunidade nos medios de comunicación
para poder acusar, non como presunto, sino acusar directamente, poñer as fotos da casa, poñer as fotos das persoas, poñer o nome da familia implicado como unha familia terrorista. Pero que é unha familia terrorista? Que alguén nos explique como se pode dicer iso. Compañeros, compañeras, todas somos Carlos, todas somos antifascistas, por la libertad incondicional dos detidos.